había visto. A raíña de Lameiro. A ver, aí va, unha desde 6:25. Tri, tripla. A ver, Lino, date quieto, hombre. Que tan bonito este xogo, verdad? Debería ser disciplina olímpica, aí vai. Carallo, son os americanos que nos mandan no tema do olimpismo, É todo político, home, pero mira. Hasta é un deporte bo para exercitar o cerebro, como o parchiso ou o ajedrez. Mira, aí vai, pumba. A ver, no, para de menos e apuntar yo. E o bonito desto é que hasta podes estar dopado para practicar. Seguro que estás enchedado yo. Aí vai. Ramona, a ver, muller, veña, xoga ti tamén. Que seguro que che dá ben. Tíralle un manisalino, toma. Ramonilla, que te que seguro que prefire xogar a un deporte así máis violento, non? De romperlle botellas de viño na cabeza a Lino. Non hai problema ningún, verdade, Lino? Home, si pode ser, mellor non, A ver, home, non sexas de salva. Mira como xoga a criatura. É verdade, perdoa, Ramona. Ramonilla, que te muller, que nunca te vin así, que me estás preocupando. Que teño un gran problema persoal. Esta tarde vim visitar meus pais aquí a Lameiro. Cara, quero dicir que está moi ben, xa moi bonito, seguro que tes ganas de velos, Sí que teño ganas, pero é que mentíes. Díxelles que me ia moi ben, que era moi rica, que tiña unha casa con criados. Claro, a típica carallada ca familia, non? Unha mentirijilla. Pero foi sino moito peor. Díxelles que era moi rica, que medio Lameiro era meu. Mesmo lle dicen que este bar era meu. Mira, non hai problema ningún, non te preocupes, Imos axudarnos. Ti sabes como se tapa unha mentira? Ou outra mentira aínda máis grande, vale? Non te preocupes. Cando veñen teus pais? Esta tarde. Bueno, hai tempo a tomar polo saco. Como? Non había moito tempo, pero tiñamos que prepararnos ben, carallo. Moncho, que vergonza facerme pasar por criada. É por Ramona. Ela merece esta moito máis. E pois fago por ela, que senón... É donde os imos meter. Non sei, meteremos na nosa cama. E nós iremos para a de Kevin. E Kevin? Kevin, carallo. Sempre me olvido de Kevin. Pois, sei que vai a dar acampada cos amigos ou que marche por aí adiante, que non lle ven mal para madurar. Deben de ser eles. Acórdate que somos os criados, Acórdate. E xusto nese momento empezou a farsa. Marusinha, matroska, Catherine. Estou dicindo aos meus pais que teño a casa moi sucia. Por quê? Porque sodes uns holgazás, non traballades nada. Sodes uns preguiceiros. Ramona, non é para poñerse así, muller. Pero como te atreves a replicar-me diante dos meus pais? Fai favor de trabalhar, poñerte a trabalhar. Veña, trabalhar e limpiade un pouco a casa. Que tedes todo... Non faz falta poñerse así, Pero non me repliques e poñedevos a traballar. Veña. Sigue yo ritmo, Ramona. Pero nada, non replicar, traballar. Veña. Que faz con ese xarrón que era de miña aboa? Pero, por favor, vos o que tedes que facer é traballar. Esta é miña casa e eu si quero regalo de xarrón. Vos o único que podedes facer é traballar. Viña, ti, preguiceiro, dalle, por favor, cartos ao meu pai. Pero, Ramona, de eso nos falamos, Fai favor de darlle cartos ao meu pai para que vai a comprar algo. Sí. Como que sí? Perdón. Sí, señora Ramona, sí. Señora Ramos. Mira no que acaban as túas ideas. Ramona meteuse algo de máis no seu papel. E non fomos os únicos en comprobalo. Moncho, aí hai unha xente rara que mira para nós. Quen son? Vostede disimule, don Anselmo. Como que disimule? Levan unha motosserra das nosas. Por que levan unha motosserra? Despois conteñe, vostede tranquilo, home, e pola motosserra non se preocupe que xa lle pago eu. Vostede sorría. Hola. Marusia Gabani, esta é a sua. Dizem-lhes que este bar era meu e que ele era uma espécie de bufão. Vinha, é saudade aos meus pais. Sí, está moi boa. Pero também, é saudade com respeito, com a reverência. Muy bem, por favor, ponles algo para que beber aos meus pais. ¿Quieres, por exemplo... ¿Pero que faz? Ponles algo bom de beber. Whisky. Mira, ponles algo de beber. Whisky e vinho para miña nai. Iso é moi caro, Ramona.
por favor, os meus pais teñen que beber do mellor. Fai a favor, buscar. E ti, veña, fai rir os meus pais. Fai algo desas cousas de rir que sabes facer. Pero que fago, Ramona? Que sei, pois ponte a bailar. E ti, buscas, por favor, dame a recaudación da caixa para darlle aos meus pais. Recaudación da caixa para darlle a eles. Pero vamos a ver, Rina. Baila. Viña. Baila. Viña, fai a favor. Ramona estábase pasando, E a min o conto estábame saindo algo caro. E os tipos non se desfacían das cousas que collían, por favor. Claro, pero había que seguir adiante por Ramona. A matruscaca. Pero non paredes! Veña, traballade, facede favor, seredes preguiceiros! E non me miredes directamente á cara, descarado! Veña, ideo á cociña a facerlle algo de comer a papá e a mamá. Algo que lles guste. Sí. Sí que... Sí, señora. Ah, moi ben. Veña, marchade! Que... É pa matala, como se pasa? Non son vivir. Os vellos non paran de pedir carne. É que isto non pode seguir así, moncho. Pensa que é por Ramona, Sí, cariño. por que por ela? Que senón... Papá Moncho, mamá Elvira, e moitas grazas por todo o que estades a facer, Os meus pais pensan que son a dona Tilameiro. Comprendede que teño que ser un pouco dura con vos, Xa, menos por ti o que sexa, Ramoniña. Xa, pero tedes sorte, porque meu pai quería que vos a soltase. A mellor despois vos teño que pegar un pouco. Cando é que marchan os teus pais? Iso é o mellor, mamá Elvira. Os meus pais están tan contentos que queren quedar definitivamente aquí en Lameiro. Sí, queren quedar definitivamente. Viñan para 2 días, pero agora xa van quedar. Como? Van quedar, están tan contentos que van incluso chamar a toda a miña familia. A ver, os meus avós, os meus tíos, incluso o tío Vladimir, están no cárcere por pegarlle a uns curmas, por impalalos, porque dicían que o miraban mal. Tamén van vir os gemelgos, os fillos da miña curma, tamén uns amigos, todos van vir. E onde pensan quedar? Iso é o mellor, aquí, onde vai ser Elvira. Pero non vos preocupad, porque seguramente en 5 ou 6 meses a mellor xa marcha algún. Agardad un momentiño. Non pasa nada. E pasou o que tiña que pasar. Era visto. Con permiso. ¡Fora, home! ¡Fora de Lameiro! ¡Ides quedar aquí polo carallo! A mí que me importa nin os teus pais nin o carallo! Aquelo foi unha carnicería, amigos. Había máis churrasco. E claro, así a familia de Ramona xa non veo ao Lameiro. E os pais, escopeta para Transilvania. Marcharon. Marcharon moi contentos, Non lles gustou moito a malleira que lle dou a mamá Elvira, pero... Normal. E marcharon moi contentos con todos os agasallos que lle fixéstedes. Un agasallo. E logo non van vir pagar o viño caro que levaron. E a motosserra aquí? É todo o que levaron da casa? É o dano moral de tanto que me pegaron e riron de mí. Pero escoitade, que foron agasallos, non lles irei despedir de novo, non? Por favor, É igual, tamén terra de. O importante é que marcharon e non van volver. Non? De que van volver? Van volver para o ano que ven. E custolles moito viaxe de aventuras, e con malleira incluída. E que van volver para o ano que ven con toda a familia, con todos os meus curmás, con os meus pais, con todo o mundo. Queren que lle sirvan os meus criados. Era moi visto do noso señor. A bota de viño. Mirad o que atopei facendo limpeza no fallado. ¡Ja! Unha bota de viño, amigos. Cousa útil e práctica, Unha maravilla. Moncho, por favor, para dunha vez coa bota de viño, que me tes fartas. Cala a boca, muller, cala a boca. Este é o mellor do mundo. O que inventou isto debería ser estudado en todos os colexios e universidades do mundo. Mira que manexo teño. Ai.
Ai, como mola, díxeme probar a min. Sácate de aí, isto non está feito para a chavalada, isto é cousa de homes. Por favor, Moncho, deixa dunha vez que te obsesionas cas cousas. Obsesiónate, pa non hai quen te saque de aí. Eu? Veña, home, veña. Mire, macho, que poño chumbiño? No, gradas, xo traio posto. Coño! Unha bota de viño. Cuidado. Un dos mellores inventos da humanidade xunto coa roda ao karaoke e os detectores de alienígenas. Efectivamente, E ademais, todo vantaxes, Estou intentando perfeccionar a miña técnica de poder mexar e beber pola bota ao mesmo tempo. Mirade. Iso é todo habilidade e destreza, sí, señor. Eu que me pregunto quen está detrás de todo isto para que isto se deixe de utilizar este gran avance de ciencia? Eu non me acabo de... Iso lo digo, eu, iso é ben fácil. Iso foi a xente fina que lle prestaba máis beber por vaso, entendes? Non penses, Puscas, eu penso que detrás do desprestixio da bota de viño están os fabricantes de vidro. Debe ser unha conspiración mundial. Hai intereses ocultos que o único que pretenden é botar abaixo algo que é tan noso. Soubes algo de sentido común, Xa tiña que estar declarada Patrimonio da Humanidade ou máis, Bueno, moi ben, todo eso está moi ben, pero... terás que consumir algo, non? Que nesta casa non vivimos do aire, Monchillo. Piñas, eu consumíache de mil amores, pero eu isto fago por estética. Que hai máis bonito que ver beber a un home por unha bota de viño, Mira pa aquí, mira. E podo levar comigo a todos os sitios, Sí, non me despejo dela en todo o día. Pero de aí a obsesionarme, por favor, hai un abismo que tan exagerada é Elvira. Queres parar con iso dunha vez, Pero mira, muller, por favor, non ves que así xa aforro de lavar un vaso, Son todo vantaxes. Díxeme a min, por favor. Oh, eso nada, Non tocar, xa pongo aquí como a toque desnivela, Que faz, Moncho, por favor? Botando un pouco de aliño, muller, non vexa, esta bota vale para todo. Probade agora, prova, nene. Come aquí. Tía, que artistaza é Lolita. Leva 20 anos con sarandonga, pero que artista, vou brindar por tanta arte xunta. Debes sacar iso dunha vez do medio, por favor. Mira, por favor, vinda ti comigo, muller, por favor. Sácame iso de diante, home, sácame iso de diante. Vouche decir unha cousa, Moncho, obsesionaste. Agora deuche pola bota e xa non hai quen a quite do medio. Sarandonga, nos vamos a beber. Non sei por que di eso. Ela sí que se obsesiona con que eu me obsesiono cas cousas. Que obsesión. Mira, cariño, teño unha idea. Facemos o amor. Eu son o tigre, O tigre, pero con bota de viño. Moncho, saca iso da cama, home. Mira, bueno, que pasa? Téñeme da bota, vale, veña. Ti fai como se non estivese. Como se estivésemos sós, veña. Queres que fagamos con iso aí? Diso nada. Vasme poñer a cama perdida xa de viño. Anda, mira, déxame paz, Moncho. Bueno, pues nada. Tío perdes. Alá. Que faz bebendo en horas de traballo? Home, eu por beber non é, que maldita gana teño. Beber non bebía, pero, como di vostede sempre, que hai que respetar as nosas tradicións, é que mellor tradición que beber por unha bota de viño, por favor. Sí, a verdade é que sí. Non serei eu quen cuestione a fermosa tradición da bota de viño. Efectivamente, poucas cousas hai tan necias e tan virís como ver a un home bebendo nunha bota de viño. Diga que sí, home, diga que sí, por favor. Mire que cousa bonita, mire. Que pasa, amigo? Queres un pouco? Non te sabes comportar, payaso, que eres un payaso ignorante, inútil. Non hai educación vinícola neste país. Moncho, estásme facendo perder clientes. Eu respeto a tradición da bota de viño, é moi bonita, pero non deberías usala en horas de traballo. Logo, porque pensei unha tradición nosa, castellana. Xa, Moncho, pero a xente non comprende. A xente xa non respeta as tradicións. É o tributo que hai que pagar a estes tempos modernos. En fin, se te volvo a ver bebendo en horas de traballo, despídote. Non, a xente non entende destas cousas, non. Segui tendo problemas por culpa da incomprensión da xente. Caeu unha multa de tráfico e todo por ir bebendo pola bota mentres conducía. Sí, sacaron unha foto e todo, mirade. E os gardas civis tolearon, cando me viron baixar do coche e mandarlle ali un grolo. Vai a multaza me meteron nisso. Pero non foi só eso, Pasa, diante miña. Pasa. Por favor, a ti como se che ocorre facerme isto, Moncho? Eu non fixe nada malo. Nada malo.
Poñerte a beber da bota diante da profesora mentre falábamos con ela non é nada malo. Ai, pero eu ben atendía ao que dicía, Xosé non se me escapou nada. O que pasa é que, claro, entrou unha sede e é que iba a facer, beber. Así a todo, casi lle dá un ataque. Como se pon a xente por nada? Como se pon? Pero se os servizos sociais casi nos quitan ao rapaz pola túa culpa. Moncho, por favor, deixa esa bota. Sácate desa obsesión dunha vez, Moncho. Que obsesión nin que nada. Miña, díxame a min, por favor. Non! Ninguén me entende, amigos. Pero isto non é nada, no. Hai incomprensións moito peores, que fan moito máis dano. Por Moncho. Hola. Non me poña nada que eu xa estou servido. Maravilla, queres un pouco, Lino? Moitas gracias, Moncho. A mí tampouco me botes nada, buscas. Venga. Os dous. Fora de aquí. Fora de aquí que aquí vense a consumir. Veña, fora. Non, Jesús, por favor, non vayas contra a tradición, non vayas contra o noso. Fora de aquí, estamos dicindo. Venga, fora. Podo pasar por todo, que me botan do choio, que Elvira non queira facer o amor comigo, que me multen, que me queiran quitar os fillos de servicios sociais. Eso ainda sería unha axuda, pero o de deixar de ir ao Pusca non, Eso sí que non. Elvira ten razón, teño que facer algo. Tes que ser forte, Moncho. Bueno, veña, va, xa está, ten razón. Vou na tirar, vale? Vou na tirar porque me está escravizando. Isto hai no que apartar da xente. Isto pode acabar ca vontade, co sentido dunha persoa. Claro que sí, Monchiño, claro que sí. Ti tes forza para salir disto, veña. Vou no tirar, hala. Ben. No, pero dame a min. Dame a min, por favor, dame a min, papá, por favor. Toma. Alá, tira. Pero, Moncho, pero non dixeches que había que apartar da xente que podía acabar ca vontade de calquera co sentido. A mellor, pero é Kevin, Kevin xa é un caso perdido. Non pode perder o sentido porque xa non o ten. E aló foi Kevin coa bota. Problema que o chaval é incapaz de coordinar ben e non, mentres aperta, non abra a boca, vai por Dios. Casi afoga. Ai. É que isto é dificilísimo, papá. Non hai quen atire na boca. Está chegando todo por fora, payaso. Eu sei, pero é que isto non é nada fácil, Deixa estar, hombre, xa está. Papá, é que isto é para superdotados, Estás gastando o viño todo. Isto é que ser un genio, Isto está moito máis cómodo a petaca. A que? A petaca, mira, é isto. E tamén serve para beber, pero non se cae tanto por fora. Mira, ves? É moito máis sencillo porque é máis pequeno, non é tan complicado como eso. Aí a veces que sí que sai por fora, pero... Normal. Ahora... A ver, non é tan elegante nin tan nosa como a bota de viño, pero non está mal, non está nada mal. Sí, e ten moitas vantaxes. É máis discreta e admite licores, que iso é moi importante. Levo con ela unha semana e non me separo desta chiquitina nin pa ir ao mexadeiro. Nada. Caralle que Elvira e os demais seguen que a súa teima de que me obsesiono. Falar non ten cancelas. Kevin Canteiro. E non rasquei a aleta do coche outra vez. Cago na pedra na nai que pariu. Que pasou? Cálame, cara. Ali na entrada da leira hai unha pedra cada vez que paso. Rasco o coche, mi home. Eu, para mí que cada día se fai máis grande a pedra. Pois eu, se queres que te axude a poñerlle un barreno de dinamita, conta comigo, Cala a boca, animalillo. Eu penso que con rebaixala un pouco con cincel xa chegaba. Así. Que tontería estás dicindo? Non estás dicindo que a pedra medra día a día? Non te vai servir de nada rebaixala, Tan animaliño eso, que tal... Mira unha cousa, ti dáseche ben traballar con martelo, non? Non se me vai dar, non estás vendo. Mira, este personaxe é un mago e vai equipado con un martelo de Thor. Un martelo de Thor otorga 1.700 unidades de destreza e 200 de forza. Correcto. Dixenlle que tiña guardado no garaxe o lexítimo martelo de Thor. E que lle prestaba se atrevía a enfrontarse cara a cara coa rocha maldita da leira. En fin, deille traballo. Agora sí, dúas sorpresas. A primeira, non rechistou, amigos, non rechistou. E a segunda, aínda máis grande, apareceu a mañá seguinte. Escoitas, que é iso? Non sei, o carallo é que xa escoitei pola noite tamén, pero ni idea. E non fuches mirar?
Para que, muller? Ben se nota que é fora da casa. Para mí que é alguén que estaba como picando na pedra. É Kevin! Kevin! Sí. Kevin picando na pedra. É normal, co amor que lle ten el ao traballo. É por riba picando na pedra, non facendo os deberes ni facendo a cama. É cunha maza, dándolle aí. Seguro que traes un bloque de pedra ao lombo e soiño. Pois era Kevin. O tipo levaba 10 horas bate que bate chocolate. Manda carallo. Tipo, atopou algo no que non hai que pensar, algo mecánico, repetitivo, aburrido. Normal, enganchouse. Dixo que nunca o pasara tan ben na súa vida. E claro, a min este suceso deu-me unha idea xenial. Canteiro, sí, canteiro. É un oficio caralludo, Kevin. E como as canteiras de Ardibullo. Payaso, non, esas son as cantareiras, maldito se canta, non cantan nada. Esas o que viven é do cachondas que están. Pero cantar nada, maldito Mira, os canteiros pican na pedra. Non cantan, pican na pedra. Picar na pedra? Pero iso a min déxeme ben, papá. Ben, non sei, que xa ben vin como deixaxe la da leira, Ese xa non dá máis a lata, carallo. Non, home, a non ser que volva a crecer, non. Depois vou ir mirar, a ver se está igual. Xa está, bien. Sabes que? Vouche facer un regalo que non vas a esquecer na vida. Pero, papá, pero iso... Ay, pero moitas grazas. Pero de verdad que non... Ay... Nunca o vira tan contento. O tipo marchou para o monte a buscar pedras para mourar nelas e non volveu ata a noite. E así un día tras outro, Leva así unha semana, amigos. 7 días, É moito. Arranca co sol e non volva ata a hora da cea. É moita ansia que ten picar na pedra. E sempre trae algunha obra recente para a casa. Que non ia decir, Kevin, escultor. Moito mellor que iso, Lino. Canteiro. É que licuatre, sí, señor canteiro, dos de toda a vida, Mirade que regalo me trouxo. Busca, fai sitio, É o que se chama unha intervención. Que? Carallo, quedaste sen fala, Normal. Moncho, perdón, pero é que eu non entendo moito de cantería moderna. Eu a mí quitarme da pedra da balar e eu de pedra non entendo moito máis. Que cantería ni que carallo, iso é unha pedra, Moncho. Que payaso, cala a boca. Era unha pedra, era. Agora é un obxecto fermosísimo e utilísimo, Tanto che vale de pisa papéis como de adorno. Toca, Puscas, toca, que vexo que che ferve. Toca, home, veña. Pois sí que é bonito, sí que é bonito, sí. Gústate. Non mo regalarás. Cago en tal. É moito, Fui velo e dixo, isto é para Puscas. Vai che cacar. Claro que sí, é para ti, nené. Podo collelo? Home. Que cuidado, Puscas, conserva-o con cariño. A mellor en vida do autor non perde que morra Kevin, ven a baronesa Thyssen e papa chúa millonada. Cala a boca, inútil, Rosmón. A ti fala en vexa por ti, payaso. Ti sabrás moitas cousas, Wikipedia, pero de arte moderno nin papa. Así que, xitón. Lino calou a boca porque sabía que eu tiña razón. Ademais, faltou tempo para que a persoa máis culta e avanzada de Lameiro se puxese do lado de Kevin. Moncho! Pero como non me dixeras nada? Do que, don Anselmo? Do que? Do de Kevin, Moncho, do de Kevin. Pero ti non sabes que mamá levaba anos buscando un canteiro de confianza. Algo escoitara, sí, pero foiseme así o tema. Moncho, ti vives por vivir. En fin, dillo teu fillo que se pase canto antes pola nosa casa. Temos un encargo moi importante para él. Non te esquezas, Moncho, non te esquezas. Quero unha piedad para poñer no panteón en mármore branco. Que me dis? Dígolle que de todo o que me dixo Dona Hortensia só entendín a palabra branco. Por suposto, a educación pública. Anselmito! Sí, mamá. Aquí tes. Isto é unha piedad ignorante. Vale, perfecto, moi ben. A ver, que... Calma. Se non te ves capaz de facelo, este é o momento de deixalo. Pero que
ali, don Anselmo, pero si isto fago eu ca punta da pirola. Iso sí que me gustaría verlo a min. En canto souben do encargo, fun a unha canteira negreira e comprei a Kevin o pedrolo máis bonito que atopei. Que? Que me dis? Justa, che, ben se ve que che justa. E a verdade é que non está mal, Vou empezar por aquí. Vale, non. Mellor vou empezar por esta parte de aquí. Parece mentira que dese pedrolo poida sacar algo tan bonito como isto. Oh, mamá, a ver, a escultura xa está dentro da pedra. O único que teño que facer é retirar a que sobra. Ai, o meu artista como fan, ai. Artista, sí, pero mira que foi moito carto que metín nesta pedra, non foi unha barato, así que xa pode quedar cajadiña a que quere dona Hortensia, Non veña. te preocupes, que xa o vexo, xa o vexo que vai quedar igualiña que este. Veña, agora, si facedelo favor, veña, fora, que teño que traballar. Pero aquí, vas traballar aquí, Kevin. Elvira, por favor, non lle poñas pegas a arte. Veña, vamos. Bueno, vamos lá. Veña, dalle, José Ángel. Levamos unha semana sen entrar no salón, amigos. Sí, Kevin nada máis que sae dali para comer e para dormir. Eso sí, dá justo escoitalo, Tiglín, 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 tiglín. Non a vin, don Anselmo, pero polo visto está quedando cagadiña que do libro, Sí, espero que sexa así. Mamá é moi tiquismiquis para a arte funeraria. Normal. E cando vai acabar? Esta tarde é a entrega oficial. Se queredes vir xa sabedes, Home, particularmente para mí sería unha honra. E eu non podo, Moncho. Xa sabes que a min gustan esas inauguracións de obras, pero xa sabedes, a hostelería é moi escrava do noso señor. Lástima. A partir desa tarde, amigos, eu xa nunca máis sería Moncho de Elvira. Había de ser Moncho, o pai do canteiro. E Kevin había de ser Kevin o canteiro, o fillo de Moncho. A historia enteira da nosa familia, amigos, estaba a piques de cambiar. Por favor, un poquitinho máis para ali. Máis. Aí, moi ben. Cóllame agora. Así. No, esta man, esta así, esta por aquí. Sí, moi ben. Moi ben, ben, así poderedes ver cando trae a obra que é exactamente igual. Así podedes apreciar que ten as mesmas proporcións, o mesmo tamaño, todo como me fixo o encargo dona Hortensia. Vale, ben, pois vou a por ela e así xa non... Como que vas por ela? Botarei unha man, non? Que eso ten que pesar unha tonelada. Veña, vamos. Non fai falla, papá, que xa podo eu xo, agarradei, Eu aí xa debín empezar a mosquearme algo, pero estábamos todos tan embobados, tan emocionados pola maxia propia da arte funeraria que ninguén sospeitou nada. Estades preparados? Sí. Pois pichade os ollos, por favor. Pichade os, Aí vai, Antes, esperade, ainda non o sabrade. Aí está, agora sí. Que vos parece? Son igualiñas, Kevin, onde está a estatua, home? Está aquí, que mola, Ocho, xa xo digo dende agora. Aquí vai haber feridos. A ver, Kevin, déixate de caralladas. Dixeches que era igualiña a que che pediu dona Hortensia. E logo non, son como dúas gotas de auga, mira. E que son clavadas. Que maravilla, que a verdade que... Por favor. Permiso. Tiene... Claro, con cuidado, Colla aí que pesa un pouco. Quedoume bastante ben, Ai, Moncho, que mata! Pois que o mate, venga, te sabes o dineral que me tiñeu nesa pedra. Dalle! Dalle, me cago en tal. Sin piedad! Kevin aínda está engrasado. Normal. Ten na cabeza máis puntos que o Bayern de Guardiola. E iso que aínda non o colleu dona Hortensia, que dis que anda co bastón levantado por todo o lameiro reclamando vinganza. Vinganza!